Ola, boas tardes. Un, un día máis con un novo candidato a Alcaldía de Lugo, neste caso, Carlos Portomeñe que se presenta pola coalición ACE Esquerda unida Equo e que xa eh, durante estes últimos 4 anos estuvo tamén presente eh, no Concello de Lugo como representante de ACE Esquerda Unida. Eh, con él vamos a falar eh, sobre como se está desenvolvendo a campaña, un análisis de que foron estes 4 anos e outras preguntas que lle faremos eh, a miña compañeira Alba Villar. Eu, eh, boas tardes, señor Portomeñe. Pues boas tardes. Sí. Eh, ben, pasaron 4 anos, eh, en estes 4 anos que vostede eh asistiu eh aos plenos, eh porque evidentemente non formaba parte do goberno municipal eh, cal é o análise que fai destes 4 anos do goberno socialista? Bueno, en primeiro lugar, teño que decir que foi moi positiva a entrada de seis grupos no, no pleno de, de do Concello despois de 16 anos con solo tres grupos políticos presentes no, no Salón de Plenos. Eso xenerou moitas máis iniciativas políticas, xenerou unha maior posibilidad de control do equipo de goberno, Pero unha vez dito isto, tamén hai que decir que entramos nun concello onde dúas forzas políticas empezaron a negociar a posibilidad de un goberno con a señora Lara Méndez, o que puxeron de condición foi retirar eh, que se eh, apartase o anterior alcalde por temas das imputacións xudiciais, Pero unha vez que se conseguiu eso e que reclamábamos todas as forzas políticas, o certo é que iniciábamos o mandato con un cheque en blanco, que foi o de non poñer por escrito ningunha condición para o goberno de Lara, de Lara Méndez. Eu penso que eso é algo novedoso na política galega, tendo en conta que sempre se negocia, se va, chega un acordo, se pon por escrito e se reflexa sobre todo de cara á ciudadanía. Por que digo todo isto? Porque iso marcou os eh, todo o mandato de Lara Méndez, que eh, actuou impunemente sin ter, pois, pues, digamos, esa, esa espada de Damocles de, se si non cumple un acordo, pois, pues, entonces podo perder a miña, a miña alcaldía. O primeiro acordo, ademais, a que chegou Lara Méndez eh, foi o de os cargos de confianza, o tema das dedicacións exclusivas, o tema das dedicacións parciais e o seu propio salario co Partido Popular, o que foi unha constante cando eran temas de gran calado no Concello, é dicir, esa teórica, ese teórico enfrentamento entre o bipartidismo non se dá cando son temas de interés xeral, como lle chaman eles. A partir dai, unha xestión absolutamente nefasta, todo hai que dicilo, xa lá puidéramos decir e destacar as partes boas. Nos, eso nos levou en 2017 a, a pedir a reprobación da alcaldesa, o resto dos grupos da oposición nun primeiro momento eran reticentes, ao final saliu adiante e esa, esa reprobación era unha chamada atención atención, alcaldesa, lle dixemos, rectifique a súa, a sú, o seu comportamento, rectifique a súa falta de xestión, a súa falta de democracia tamén, porque unha vez que entrábamos as forzas políticas que entramos tamén era posible un diálogo que nunca se deu porque a señora alcaldesa renunciou en todo momento a buscar esa posibilidade de acordos coa propia oposición que en moitos casos nos puxemos en os cinco grupos eh, de acordo como o tema da hora, como o tema da grúa ou como outras cuestións que son eh, menos ideolóxicas e máis de ámbito municipal en na que chegamos a Porto sin ningún problema, no? Sí, eh, bueno, falaba de que se puxeron de acordo para a reprobación, pero non se puxeron de acordo para unha moción de censura evidentemente non, eso non lo decían, sobre todo algúns afiliados do PP en algúns debates destos eh estes días en campaña electoral. Unha cousa é unha reprobación e unha cousa distinta é unha moción de censura. A Carlos Portomeñe e a Alternativa Ciudad de Esquerda non os van a ver nunca nun goberno co Partido Popular, ningún goberno con Ciudadanos eso coa dereita nin por ativa, nin por pasiva, eso é unha, unha constante. Se si a min me costa chegar a acordos co Partido Socialista, que moitas veces eh, agarra o violín coa esquerda e o toca coa dereita, como nas... Eh, na ordenanza mordaza ou como, por exemplo, un outros exemplos como a xura de bandeira civil na que vai de brazo do, do PP, desde logo que o PP non me van a ver, non me van a ver nunca. O sea, es aquela pinza que acusaban de Anguita con... Sí, Anguita, daquela nos repartíamos, era moi curioso, porque repartíamos eh, os acordos políticos aos que chegaron o PP e o PSOE que eran decenas no Congreso e os acordos políticos nos que coincidíramos co PP que eran exactamente 11. Me acordo perfectamente daquela época porque o tema da pinza pasou a historia e hoxe Julián Guita ten máis difusión en redes do que tiña prácticamente nos anos 90 e é unha persoa moi respetada. Pola súa resposta, creo entender que en todo caso, eh, se si fixera falta o seu voto no, os votos de ACE, Esquerda Unida Equo eh, ECO eh, para apoiar a, a Lara Méndez ou un goberno de Esquerda tería no asegurado ou non ou podría haber a posibilidade de abstención? En primeiro lugar, cando nos presentamos a selección nos presentamos para ganar eh, hai cousas que me pasaron ao largo da vida cando me dixeron que non volvía a falar hai 19 anos e aquí estou e ademais falo moito nos dixeron que non entrábamos nas anterior corporación e estuve en catro anos sendo, como decía, algún medio de comunicación o azote do PP e do PSOE ou agitador do Pleno. E, polo tanto, que non se venda o pescado antes de... de, de, de o, sí, como é a frase exactamente? A pel do oso apel antes de, de pillar. Mm. Entón, simplemente teño que decir que nos presentamos para gañar. E segundo, teño que decir tamén que xa que citamos antes a Julián Guita eu veño do programa, programa, programa lle damos moitísima importancia este é o noso programa e presumimos del, ademais son 70 páxinas dun programa baseado en Lugo pero con propostas racionais claras e ademais perfectamente orientadas e perfectamente posibles para esta cidade. Nos non facemos fogos de artificio ni lanzamos o flamas sobre cousas irrealizables como outras organizacións políticas. En base a este programa é como despois se pode chegar a acordos poselectorais e entonces si sí podemos falar de contidos. Sin contidos nos non facemos pactos. Por eso dixen ao primeiro, o bloque Lugo novo, chegaron ao Concello, puxeron como condición que Orozco se retirase e despois fixeron un cheque en blanco e non hai un acordo de investidura en todos os 4 anos. Nos falamos de contidos e programáticos. Non sei como ve as últimas enquisas que se foron publicando, pero un dos grandes problemas que hai tanto nos medios como, como na ciudadanía é que se confunde a alternativa a Ciudad Esquerda, a Esquerda Unida eco, con Podemos. crese que van xuntos, quizáis por ir xuntos ás xerais, eso tamén vos puido perxudicar a hora de... Bueno, hai, do, hai as, do aspectos distintos. Un, que si sí é certo que pode haber un, unha certa confusión, e ademais non no lo plantexan pola, pola rúa, Ahora, eso é certo, fomos as eleicións xerais, fomos Podemos, fomos Esquerda Unida e fomos ECO. E ahora estamos nunha candidatura Esquerda Unida e ECO. E isto é a alternativa a cidade de Esquerdas. E encabeza Carlos Portomeñe que según as enquisas esas tamén, que das que vou falar a continuación, é a segunda persoa ou o segundo candidato máis coñecido do propio Concello. E, polo tanto, tamén temos a confianza de que a cidadanía sexa capaz de diferenciar as diferentes socios políticas. E cando teño que falar das enquisas, hai que moito que falar das enquisas, eu fixe en ciencias políticas e, ademais, levo moitos anos traballando coas coas enquisas. O primeiro que teño que decir é que non hai unha sola enquisa que non pregunte por en común Unidos Podemos. E en común Unidos Podemos era a candidatura das Xerais e a candidaturas europeas en Lugo non se presenta desa maneira. Co cual, a primeira intencionalidade das enquisas é crear confusión. Segundo, as enquisas se pagan. Eu teño que decir claramente. É dicir, se alguén ve as enquisas de sondaxe un domingo tras outro, nos últimos dous domingos salían os candidatos de todas as cidades das sete grandes cidades de Galicia, excepto o que está falando agora. Todos, excepto eu, os cinco con representación institucional, excepto eu, e incluso poñían a candidata de Vox. Eso é unha intencionalidade, é de crear confusión. E, ademais, despois, nas páxinas de Lugo, pon que son o segundo candidato mellor valorado e o segundo máis coñecido. Hai unha pequena diferencia entre ocultar os datos que, ademais, está recollido na Lei Orgánica de Régimen Electoral Xeral. Eso non se pode facer. E, segundo, que nos pidan 3.500 euros para ter a enquisa de sondaxe nesta cidade. E eu, como non son do corpo diplomático e digo as cousas como hai que decilas, se non tes enquisa, non existes. E os demais, si ponen cartos. Nos non estamos dispostos a financiar os grandes medios para ter un trato de favor dos grandes medios, non, que a xente vexa ou a política institucional e a propaganda institucional que se paga cos cartos públicos da Diputación e do Concello e que vexa tamén o que fan os outros partidos cando ponen esa mesma publicidade institucional nos medios e saquen as súas conclusións. A nós non nos chantaxea ninguén. E nos non imos a salir ben nas enquisas a, base de comprarlas con cartos públicos. Eh, unha, unha cuestión, eh, falaban das xerais, da extrapolación de datos, Pudo ser interesante ir todas as forzas á esquerda do PSOE xuntas porque podrían entrar todas eh, eh, no pleno municipal aínda que despois pois, pues, cada un tivera a súa propia política? Podía ser, podía ser que pudiéramos ir todos xuntos, era unha posibilidade que se podía explorar. Desde logo, a única coalición que hai neste, neste, nestas eleccións municipais é a de Alternativa Ciudad de Esquerda, Esquerda Unida, ECO. Nos sumamos nas anteriores eleccións, iba Alternativa Ciudad de Esquerda e Esquerda Unida e agora sumamos e ademais con compañeiras dunha organización de eh, carácter eh, de defensa do medio ambiente como, como eco, coas que temos plena sintonía e estamos encantados de estar facendo a campaña electoral, en, electoral con elas e polo tanto eh, non sempre exploramos a posibilidade de, de acordos agora eh, incluso con outras forzas políticas que non son tan cercanas no, no espectro No petro petroideolóxico, pero nos estamos abertos a todas esas posibilidades. Eu particularmente participei desde 2012 da creación da Alternativa Galega de Esquerdas, entre Esquerda Unida, A Nova, Espazo Co Socialista e Eco. Participei en todas as negociacións de creacións das mareas en Galicia e intentei precisamente levar ese proxecto a Lugo. Eh, outra vez será. Sí, bueno, meténdonos xa un pouco en liñas programáticas, falan de urbanismo inclusivo, de cultura, de feminismo, xustiza social, bueno, tocan así un pouco moitos temas diferentes, pero cal é o auténtico modelo de cidade que busca crear Alternativa Ciudad de Esquerda? Bueno, en primeiro lugar, vimos de un paradigma desarrollista e expansionista de un urbanismo eh, que non estaba feito e pensado para a ciudadanía, para as persoas, sino para os grandes intereses económicos da nosa cidade. Algo, algo, ainda, queda, algo ainda queda desde política local desa, desa visión desarrollista eh, que, non, que, que xa quedou, que quedou atrás o urbanismo non o concebimos como algo moito máis amplio que xenerar vivenda ou construir. Incluímos a mobilidade, incluímos a accesibilidade, incluímos a defensa do patrimonio artístico e histórico e da defensa do patrimonio medioambiental. E, polo tanto, o modelo de cidade vai fundamentalmente ligado a un plan xeral de ordenación municipal que está obsoleto e que dixen que era ilegal desde o principio. Eso me levou a unha querella do anterior exalcalde dicindo que eu calumniaba, pero aí está a realidade e aí están os feitos. Nos temos un contencioso administrativo para a anulación do plan xeral de ordenación municipal por carecer de evaluación ambiental estratégica nun plan xeral que se eh, de un plumazo borraba máis de 300 km de cauces fluviais que, no, que creaba 300 e pico urbanizables no medio rural. Nos creemos nun plan xeral de ordenación municipal que rexenere e recupere toda a cidade e, sobre todo, poñan valor o que temos. Xa os paradigmas esos desarrollistas pasaron a historia. Non hai ninguén que un urbanismo, se é progresista, non plante un urbanismo de outro, de outro tipo. Temos unha poboación que planteaba o plan xeral eh, para 335.000 eh, persoas inicialmente, nos creemos nun plan xeral única e exclusivamente baseado na realidade que é o que temos actualmente. E temos unha cidade que é absolutamente privilexiada desde o punto de vista do patrimonio histórico artístico e con un entorno natural espectacular que hai que poñer en valor. Ese é o noso modelo de urbanismo e, polo tanto, forma parte da nosa, da nosa esencia. En ese modelo, nos, na movilidade, temos un, un programa que entra directamente no transporte, plantea catro tipos de transporte, eh, de transporte urbano, metropolitano, eh, rural, Eh, o que vamos ademais, é eh, a un modelo tamén onde a estación in intermodal, planteamos algo moito máis sinxelo, non estas obras faraónicas que se están planteando desde o Partido Socialista ou desde o PP para vender fume, un modelo especulativo como da intermodal que se nos plantea con tres edificios residenciais eh ou con un gran centro comercial, nos creemos co edificio de correos pode ser perfectamente unha estación de autobuses, creemos que o edificio actual da estación pode ser unha estación de tren, podemos creemos que se pode construir un pequeno edificio ao lado para cafetería e uso, e temos clarísimo que as estacións de autobuses xa non son esas estacións de autobuses onde se ven, están as oficinas, etc., senón puramente dársenas, e, e, e contemplamos, ademais, a establecemento dun intercambiador onde está a actual estación de autobuses para que os autobuses que hoxe están indo ao centro e que de diferentes asociacións de comerciantes, etc. están pedindo que sigan no centro plantear eh, todo iso. Pero, vamos, o programa é extenso e é difícil entrar nesas propostas en profundidade por falta de tempo. Né? E falemos de, de servizos eh, que están en este momento externalizados como o servicio o servizo de, de o lixo, que, bueno, hai xente que se queixa de que a cidade non está suficientemente limpo para a cantidad de cartos que lle custa aos veciños. E, eh, vostede partidario de remunicipalizar servizos ou exigirlle as empresas que teñen a concesión de que cumplan ben o seu traballo? As dúas partes poden estar combinadas. Non sei, o que queremos é municipalizar todo o posible. É certo que hai unha legislación estatal que impide ou, ou fai moi complicados procesos de municipalización. Pero tamén hai que decir que neste mandato foron aprobados esencialmente tres proxectos de procesos de municipalización e o goberno socialista non quixo facer ou levar adiante ningún. O da hora, o da grúa e o que levamos nos como proposta que foi aprobada no Pleno de remunicipalización do servicio de recaudación tributaria do Concello que son máis de 5 millóns de euros o ano. Nos creemos que se pode municipalizar porque o público é de todos e o privado é duns poucos. E, polo tanto, tamén hai que decir que eh, Lugo non é unha sensación única e exclusivamente da cidadanía que a recollida de lixo e a limpeza deixa moito que desear, senón que, ademais, a propia OCU, a Organización de Consumidores, dixo que era a terceira cidade máis sucia de todo, de todo o Estado. Que está pasando? Pois, en realidad, o que está pasando é que eh, o contrato de Urbaser que costa a cidadanía lucense e os contribuintes preto de 8 millóns de euros o ano, ese contrato caducou aixado os anos, en marzo de 2000, 17. Había un informe previo de abril de 2016 da xefa de medio ambiente da, da xefa de servicio que xa alertaba de que un ano despois iba a caducar o servicio e polo tanto era necesario poñerse máis a obra e que era posible ademais ofrecer a xestión directa do servicio de recollida de lixo e de limpeza sin embargo o goberno municipal fixo caso omiso temos 44 contratos caducados entre eles a potabilizadora e a depuradora desde 2011, desde 2012, levamos eh neste mandato entraron o goberno local con seis contratos caducados, estamos en 44 levantando reparos de legalidade que presenta o, in, o, o señor interventor por parte da alcaldesa durante todo o mandato e esta é unha situación absolutamente irregular, por lo tanto, é absolutamente perentorio e urgente sacar os pliegos de licitación e intentar municipalizar aqueles servicios fundamentais que son necesario municipalizar. E hai outro dato, hai outro dato que hai que saber. A lei de contratos do Estado que entrou en vigor o 9 de marzo de 2018 exixe que se publiquen no portal de transparencia todos os contratos por orden alfabético de adjudicatarios, por as cuantías, etc. Xustamente o 9 de marzo que entrou en vigor o goberno local deixou de publicalos. É a única forma que hai de controlar os contratos menores, que son os que se otorgan a dedo, e temos constancia de empresas que levan máis de 30 contratos, cando en cidades como Vigo en Coluña, esas contratos menores, hai as empresas que máis contratos menores se desaxudica a dedo en esas grandes cidades, son oito ou nove. E, polo tanto, hai un problema moi serio de, de, xestión no Concello e nós o que pretendemos é recuperar a normalidade de ese Concello. E, no, digo a normalidade, por quê? Porque se está infringindo a lei e xa eh, estamos nun concello onde realmente cumplir a lei parece o máis revolucionario. Non? Sí, bueno, está claro que o Concello de Lugo amosa moitos problemas e un, quizá, do, dos que máis destaca, igual non é tal, é o conflicto de persoal. Non sei que liñas teñen para afrontar este problema se chegan á alcaldía. O primeiro, o diálogo de dignidade e un exemplo de máis de dedicación ao seu, ao seu emprego. Teño que dicir que resulta casi surrealista e grotesco que os bombeiros desta cidade teñan que estar reclamando que se contrate personal simplemente porque queren que un servicio que está desaparecendo. Non están pedindo reivindicacións salariais, que sería moi xusto que o fixera, non están pedindo algo para eles, están pedindo algo para a ciudadanía. E claro, un problema que temos é que a alcaldesa está repetindo constantemente que estábamos en 800, máis de 800 eh, e traballadores e traballadoras na plantilla e hoxe estamos en pouco máis de 500, pero a responsabilidade non crea sacar as ofertas públicas de emprego é que agora acaban de sacar a de 2015, que levamos todo o mandato sin facelo. Hai servicios esenciais como bombeiros, que eh, depende a seguridade da cidadanía lucense de que ese servicio teña efectivos, e que, ademais, están xogándose a propia vida por falta de persoas nos turnos. A policía local fai unhos turnos eh, de traballo moitísimo menores que o resto dos funcionarios, nos creemos que hai que equiparar as horas que teñen que traballar, e, ademais, ten que haber o control horario. As máquinas do control horario están situadas. Ningunha administración pública de Lugo funciona sin o control horario, menos o Concello de Lugo no que non no que non existe. Como é posible estar pagando servicios extraordinarios e horas extraordinarias sin saber o que están traballando os traballadores e as traballadoras? Polo seu propio ben, ademais, que así non teñen que duplicar horarios. Polo tanto, fai falta moito diálogo, moito sentarse cos representantes sindicais e cos resto dos traballadores e traballadoras do Concello e penso que, ademais, aí... Eh, por, por, por lo que contaba ao primeiro, por estar desde o primeiro momento implicado nesta, neste, nestas reivindicacións, eu poderia xugar un papel importante a hora de conciliar as diferentes, eh, as diferentes posicións dentro do, do propio do propio Concello para sacar adiante unha relación de postos de traballo que, polo menos, é xa consensuada. ¿no? Ben, estamos xa eh, esgotado o tempo. Eh, normalmente pedimos aos, persoas, os candidatos que veñen, que eh, formulen os, términos máis sobranceiros do seu programa. Oste, vostede xa explicou bastante do tema, pero, bueno, se lle queda alguna cousa que, que queira significar, eh, bueno, pois eh, é eh, momento. Bueno, eu, sobre todo, que pido a xente que, que, que me poda escoitar, que busque o programa de Alternativa Cidade Esquerda e Esquerda Unida Eco, que o lea, que vexa que é un programa traballado e consentidinho para poder facer un goberno municipal que transforma a cidade, que temos propostas, que desde logo, por exemplo, quero destacar, que nos crearíamos a, a, a Consellería de Feminismo con un 5% de dotación orzamentaria, pero que ademais sempre con dotación orzamentaria no resto das áreas, porque queremos que o feminismo ten que transversalizar toda a acción do propio do propio eh goberno municipal, que nos estamos por unha cultura eh diferente, por unha planificación cultural, pero sobre todo por poñer en valor as iniciativas culturais que se están cambiando esta cidade, que están facendo que esta cidade este no século 21 e se convirta nunha cidade cosmopolita, eu digo que hai unha cultura en branco e negro e unha cultura en color que é a que se xoga moito tamén nestas, nestas eleccións, e que desde logo eh, que un programa amplio que podía estar desglosando durante, durante horas, pero sobre todo que queremos darlle a cidade color e darlle alegría nunha cidade donde, donde a verdade... Eh, eh, parece que a veces eh, non pasou non pasou o futuro por aquí, sino que estamos estancados no, no pasado e que queremos que unha cidade como Lugo ten moitas posibilidades e queremos ese futuro de realmente realmente que sitúe a Lugo no século 21 e no resto das cidades máis destacadas do Estado. Ben, pois pues, moitas gracias ao señor Portomeñe por comparecer hoxe aquí connosco como outros candidatos. Eh darlle as gracias, como decía, e, eh, sobre todo, sorte o día 26. <laughs> Veremos que pasa a partir das oito da tarde, cando empecen a chegar os primeros datos, incluso esas inquisas que parece que xa se están facendo e que se van a, a, a dar a coñecer segundo se pechen as urnas o día 26. Moitas gracias. Bueno, gracias a vos.